Inauguramos tempada con Mestura, con presenza de esta entidade que leva moitísimos anos, máis de 20 xa aquí en Culleredo, moi pretiño aquí de Radio Culleredo, está aquí na zona da Corbeira, e hoxe comezamos ademais cun proxecto no que teña imposta moita ilusión. Ademais ten un nome, un título moi, bueno, moi suxerente, proxecto Equipo A 2.0. 2.0. María Fariña, quen escoitan, é a integradora social e a técnica de mestura que leva o proxecto. Que tal, María? Moi bons días. Bos días, Fran. Digo eu, tedes moita ilusión no proxecto, bueno, como todos os de mestura, non? Sí. Contanos un pouquiño, que este equipo A 2.0, que sona así como moi chamativo, non? Sí, pois mira, é a terceira edición, bueno, é un proxecto de sensibilización, como dicías ti, que levamos a cabo nos coles. Este ano estamos levando a cabo este proxecto nas 4 provincias. Bueno, é un pouquiño, o objetivo así en xeral é pois, fomentar esa educación en valores e, sobre todo, pois, previr esas conductas discriminatorias que están a xurdir agora mesmo nos centros educativos. Bueno, que xurdan este tipo de conductas nos centros de ensino, como que dá un poquinho bueno, que é algo que nos preocupa a todos e a todas, non? Sí, a verdade é que sí, aparte é que nas edicións que eu levo facendo as rúas, sí que noto esa persistencia de prejuicios e estereotipos. Bueno, temos aí algunhas conclusións, sí que vexo claro que, por exemplo, o tema das redes sociais, bueno, incluso a forte influencia que teñen no fogar, pois cada vez vai facendo que eles mesmos non teñan pois como unha opinión máis propia, sino que se deixan guiar un poquinho máis polo que ven, escoitan e demais. De que tipo de población estamos a falar? Evidentemente, dades moitas charlas nos coles. Sobre que idades, podemos decir, descansa a base do traballo que facedes? Pois mira, estamos a traballar cos rapaces de cuarto e de quinto. Nos o que facemos é dividir o proxecto, por así decirlo. Entón, empezamos a executalo na segunda e na terceira evaluación do curso pasado cos rapaces de cuarto. Este ano, cos mesmos rapaces que xa están en quinto, faríamos outras 2 sesións. En total, imos facer 5 sesións cos mesmos rapaces e rapazas. E visitades todos os coles, ou os coles se adiren á proposta que vos lles ofrecedes? Como funciona un pouquiño o proxecto? Pois a verdade é que eu mando a invitación para que participen e, bueno, en función de os coles que sí que van mostrando pois interés, pois aí empezamos a leválo a cabo. Hai algúns coles que repiten, que xa levan bastantes edicións repetindo con nós, e este ano tamén, bueno, empezamos noutros coles novos. E ao final, con cantos nenos, máis ou menos, así a grosso modo, pensades con cantos coles ides traballar no curso de este 25-26? Agora mesmo estamos con 6 centros educativos. Eu creo que alrededor máis ou menos de 260, 270 alumnos e alumnas. É verdade que este ano tamén collemos moitos coles da zona do rural, entón sí que é verdade que o número de alumnado é menor que nos coles pois, que están máis nos povos ou nas cidades. E como plantexades, María, o tema? Claro, hai que empezar por algún lado. Primeiro que vos aproximades e vedes un pouquiño, non sei se dicir a expresión, por onde respiran os rapaces, ou lles empezades xa comentando algún tema para ver un pouquiño a súa resposta? Como se plantexa unha sesión? As sesións, sobre todo as primeiras, a través de xogos. Sí que é verdade que presento un pouquinho e poño en contexto pois, de onde veño e demais, pero sí que a min gustame moito a práctica, xogos e demais, porque ao final eles están tan concentrados nos xogos que aí é onde realmente empezan a sair, pois, bueno, esas frases que fan sin pensar e demais. Entón, por aí xa empezamos a detectar un pouco pois esas ideas, esos prexuizos que teñen.
Eso, intento que todas as sesións sean a través de xogo. Dígame moito máis e sobre todo porque eu creo que ao final é onde podo chegar a percibir realmente como pensan. E unha vez percibides se existe un problema, non? Un pouco que facedes? Supoño que as sesións van un poquinho transmitindo valores, supoño, e tentando cambiar eses posibles presuizos que haxa, non? Exacto, facemos actividades tamén eso para provocar un pouco e romper esos prejuizos, pois a través tamén incluso de reflexións. E bueno, un pouco tamén que eso ímolo facer ahora nas últimas sesións, que eles tamén pois teñan a experiencia dunha persoa pois que ha pasado, por exemplo, pois por un proceso migratorio, para que eles tamén se den conta pois de todo o que hai detrás, e que moitas veces é moi fácil prexuzgar sen coñecer realmente pois a situación de cada persoa. Antes falaba María Fariña que a técnica de mestura que leva este programa do que os estamos a falar aquí en Radio Culleredo, este equipo A 2.0, que a mí me encanta o título, e que trata de, a través da súa experiencia como integradora social, pois falar cos alumnos, co alumnado dos colexios, un pouco sobre desterrar persuizos, non? E decías antes, María, que o tema das redes sociais influe moito nos rapaces, sobre todo cando son moi noviños. O tema das familias, porque as redes sociais tamén influen nos adultos, e os adultos e adultas, a súa vez, influimos nos nenos e nenas. Vos, da vosa experiencia, notades que nas familias o mellor tamén temos moito traballo que facer, que temos deberes pendentes, ou non? Por suposto, moitísimo. De feito, na primeira sesión, sempre aquí é onde un pouco tamén planteo, pois o mellor como pensan ou as ideas que traen xa da casa, porque hai unha actividade en concreto, pois que lle pido que me creen aí un avatar con certas, bueno, poñelle algúns obxectivos e demais, e aí é cando moitas veces soltan frases que dice, ui, isto xa escoitaron na clase, son frases que realmente un neno non di, non? É como unha frase máis feita, un comentario na casa por unha persoa adulta. E aí sí que noto tamén moito esa influencia por parte do fogar. Por tanto, creo que queda, polo que dis, moito traballo que facer na sociedade, e neste caso no eido de que ti és profesional, non na integración social. Ao mellor a nosa sociedade, digo da española e a galega, aquí na comarca, como que temos todos que remar e progresar en este eido, non? Aínda nos queda. Sí. Xa te digo, nas conclusións que sacamos o ano pasado polo que levo este ano, isto persiste, e sí que é verdade que temos que intentar, pois eso, aportar, e non só, porque agora estamos levando a cabo pois estas formacións, bueno, estes talleres cos rapaces e carrapazas, sino, como digo eu, e falo co profesorado tamén, é un punto moi importante traballarlo tamén desde o fogar. E que te iba a preguntar que ao mellor os adultos necesitaban este tipo de actividades. O que pasa que co público adulto, con os usuarios e usuarias maiores, o mellor é máis complicado chegarlles a sensibilizar, porque os nenos e nenas son como máis abertos. Os que xa temos uns anos, o mellor non nos convencen tanto, non? Sí, os rapaces é máis doado facelos pois reflexionar, non intentar que eles mesmos pois cuestionen o que escoitan e o que ven, contrastando con outras ideas, pero as persoas adultas é moito máis complicado. Este equipo A 2.0, digamos que duración ten? Duración do curso? Como estruturades vos os programas? O facedes por ano natural? Este programa pois finaliza en decembro. Empezamos ahora no mes de, bueno, nas segundas evaluacións, as primeiras seccións, se non me equivoco, foron por marzo, máis ou menos, e agora en decembro xa teríamos que ter pechado todo o que ven sendo estas sesións. Supoño que, bueno,
o ano que ven, espero repetir, porque a verdade é que é un proxecto, a min gustame moito, a verdade. Creo que é moi necesario. E que che ia preguntar un pouco porque que perspectivas vedes de poder cumprir unha nova tempada, non? Para o ano que ven, polo que vedes de resposta dos colexios parece que polo menos o tema interesa, non? Moi positiva, sí. De feito, teñen os centros educativos moitas veces, nos sí que é verdade que nos estábamos centrando nestos equipo A 2.0 nos cursos de cuarto e de quinto, pero os centros educativos pídennos actividades para os rapaces incluso de sexto. Entón, sí que é verdade que hai bastante demanda nese sentido. Con Mestura temos unha sección que, bueno, este ano vamos a tentar sexa pois aínda máis frecuente todos os mércores, se pode ser, e se non polo menos uns cantos mércores o ano, e imos tentar buscar poder explicar e transmitir e divulgar todas as actividades que fai Mestura. Neste caso, no ámbito da integración social, que é o que domina a nosa convidada de hoxe, que é María, pero en Mestura que non parades. Non sei, te iba a preguntar cantos proxectos tendes agora en marcha, pero o mellor é que non nos chega o programa. Creo que non podo decirte agora mesmo todo, porque hai cousiñas que tamén están saindo, entón é todo, agora non se podo decir exacto todo que estamos preparando, pero moi guai. Hai proxectos moi guais. Moito traballo en Mestura, que, por certo, unha cosa que sempre comentamos con vos, e agora que non vamos a perder ese costume coa nova tempada, non? Da sección, pero neste caso non, porque é un tema máis relacionado cos coles, pero cando vai un usuario unha usuaria a Mestura e quere participar ou informarse de calquera dos vosos proxectos, é algo que sempre decimos, é moi importante que non vayan ali coa intención de que lle atendan nese momento, porque mellor non é posible. A cita previa é fundamental, non? Exacto, sí, poden, digo, o teléfono acá. Sí, como no, claro, por suposto. Perfecto, poden contactar por teléfono e pedir unha primeira cita no 981-661840 ou no teléfono móvil 604-002-519. Bueno, pois é moi sinxelo, é un xeito de que nos atendan dun xeito máis eficaz, porque se van ali, evidentemente teñen citas concertadas, e o da cita previa neste caso sí que nos parece pois como unha arma moi eficaz, unha ferramenta máis que unha arma moi útil á hora de que nos atendan o antes posible, porque haberá moitísima xente que pois para ben ou para mal, dependendo da necesidade que teña, unhas máis graves, outras pois igualmente necesidades, pero ao mellor non tan perentorias, pero en todas pois van a saber seguro que vai haber pois alguén de Mestura que lles vai poder atender. María, algunha conclusión, algunha cousa que nos quedara no tinteiro sobre este pois equipo A 2.0 do que hoxe falamos? Sí, destacar, Fran, que este programa está financiado pola Consellería de Política Social da Xunta de Galicia con cargo a asignación tributaria do 0,7 do IRPF, o que significa que gracias a todas aquelas persoas que marcan a casilla solidaria na súa declaración da renda, pois eso, axudan a que proxectos como este sexan posibles. Pois é moi importante, porque cando nos toca esa casilla ao mellor non lle damos a importancia, e logo, se pensamos nas cosas que se poden facer e visualizamos, por exemplo, este proxecto do que falamos hoxe con María Fariña, pois ao mellor pois acabamos marcando a casilla e axudamos a que moitas persoas podan recibir axuda ou podan, neste caso, pois recibir valores como os nenos deste equipo A 2.0, sensibilización educativa, con María Fariña, integradora social e técnica de Mestura que coordina o programa. María, foi un placer, grazas por atender a chamada de Radio Culleredo. Grazas a ti, Fran.